A ver, teño fame, pídeme un globo ou algo aí, que teño moita fame e quero comer. Que pido? Unha pizza ou algo, non? Gustaríame pedir unha pizza. Creo que se equivocou vostede. Non, eu estou chamando a Globo. Estás en perigo? Sí. Vale, mantén a calma. Está o piso cerca? Sí, con queso, por favor. Ten unha arma? Non, mellor non lle poñas atún. Vale, enviaremos dos patrullas ahora mismo. Vale, a dirección Manolo 14. Vaya merda, Senta aquí, hostia. Como a miña comida non chegue temprano, van a espajar ti. ¡Policía Nacional! Policía Nacional, usted está arrestado por violencia. Cando sale te de matar.